Semana Santa deixou números destacados na restauración. Houbo visitantes na comarca e isto veuse reflectido no cheo que se rexistraron nos hoteis barbanzáns. O sol luciu durante toda a Semana Santa, primeiro período vacacional forte do ano. As altas temperaturas e o bo tempo animaron as persoas a facer máis actividades fora da casa ou a desplazarse. Os restaurantes da comarca recibiron nesta época máis visitantes do agardado, polo que a Semana Santa foi mellor do esperado. A ver, o tempo tamén axudou moitísimo, porque estou nun sitio ben situado, penso que todo o mundo traballou ben, nós traballamos moi ben, a verdad. E, bueno, damos gracias a esta Semana Santa, despois do inverno que levamos, polo menos para tirar un pouquiño e de ter a xente, conservar a xente que temos, a verdad. Unha gran parte das persoas que acudiron ao seu local eran de fora de Boiro. Eu teño a suerte que tamén traballo con moita xente de aquí, fines de semana. E, bueno, algunha xentiña de fora sí que había, sí que se notaba a xente de fora. Mais ben era xente de aquí, portuguesa, había bastante, tal. Sí, eu penso que máis ben de España. Turistas de tema de fora de España non me coincideu ningún por aquí, a verdad. O volume de xente que pasou pola UBI foi amplo, pero o incremento dos prezos e da vida en xeral tamén estivo presente. Houbo cousas que non se puderon ter na carta por tema de prezos mariscos e subiron mogollón e ao final para ti cobrar unha pasta é mellor anulalo, sabes? A non ser que sea pedido baixo reserva e lle pidas e días precio. Sí que había xente que gastaba e había outra xente que ao mellor tiraba un poquinho máis de compartir máis cousas e había mesas de tal, un poquinho de todo, pero bueno, notase que subeu todo e que a xente se está reservando no tema dos gastos para poder sobrevivir, sabes? Pero apunta que a zona do Barbanza estase a converter nun punto clave para o turismo. Vese máis turismo, parece que estamos abarcando o turismo. É un sitio mellor que, a ver, polo tema de prezos e tal, pero ao final xa se ve que os prezos van a ter que subir en todos os lados, porque se nos cobran, nós temos que cobrar. O turismo ben, pero ao final, sabes, por tema de que se come ben. Algo que tamén se puido comprobar nos hoteis, onde o número de reservas foi elevado. Nós temos 3 hoteles nesta zona, Boiro, Ribeira e Currubedo, e funcionou moi ben, completamos, sobre todo o sábado e o domingo. O 100% de ocupación, si, o sol axudou moito. E sobre todo xente de cercanía, así que todo moi nacional, pero sí que se nota moitísimo. Sinala que son unhas datas onde hai moito movimento de proximidade, turistas galegos e nacionais, pero poucos estranxeiros. As estancias son máis completas, de aproveitar máis os días, 3, 4 días, aproveitando toda a Semana Santa. Unha vez que a xente sai da casa, pois xa se queda os 4 días para aproveitar. Os 3 hoteles que temos, 2 deles, Alda Boiro e Alda Ribeira, traballamos co desayuno, que funciona bastante ben, e na Alda Currubedo temos servicio de restauración, e tamén funcionou bastante ben. Andaluces, madrileños, asturianos, valencianos ou portugueses pasaron pola comarca nunha Semana Santa moi positiva para o sector hoteleiro, tendencia que agardan repetir no verán. O sea, hai fechas en verán que xa temos completas e estáse traballando moi ben, porque agora xa lle digo, os precios son moi económicos, canto antes a xente reserve, mellor ofertas van a topar, despois a última hora sempre suben os precios.